a vosa presenza. Bueno, comparecemos hoxe, non? Despois deses publicamentos dos nomeamentos e dos ceses que hoxe temos no Diario Oficial de Galicia, non? Que no que dende a Alternativa Galega de Esquerda queremos mandar dúas mensaxes claras, non? A primeira delas é que o 24M foi unha auténtica lección para Alberto Núñez Feijóo, soubo leela, e o 24M o que fixo foi quebrar xustamente internamente Monte Pío. Están aflorando todas as loitas internas que existen no Partido Popular de Galicia e con esta remodelación o Partido Popular de Galicia tenta salvar os propios montes. En segundo lugar, o que estamos dicindo dende a Alternativa Galega de Esquerda é que dimos un primeiro golpe no 24M que amosou o fracaso das políticas de Alberto Núñez Feijóo, pero agora o que nos toca é dar un golpe definitivo que ten que ser xustamente o 20 de decembro. Temos que facer todo o posible para encetar todas as loitas sociais, que quero tamén aproveitar, ainda que xa o fixen, para dar os parabéns a movilización cidadá, pero tamén as plataformas de defensa da sanidade pública, que foron quen conseguiron evidenciar, non? E sinalar que o rei iba a despido e que, por tanto, había que cesar a esa consellera. Pero, digamos que con maior calado, sí que non cabe dúbida que o Partido Popular ten un problema interno profundo, ten que resolver ese problema interno e o que tamén está posto en evidencia é que as súas políticas fracasaron. Tamén estaría moi ben que o presidente, o señor Feijóo, nos explique que ten pasado para mudar agora a composición das consellerías. Quero dicir, que explique, por exemplo, por que incrementa a vez o número de consellerías, supoño que por darnos a razón a oposición, cando non entendíamos que medio rural e mar, por exemplo, estivesen unidos, ou mesmo tamén o que está pasando con o emprego, ou mesmo o que está pasando con outras consellerías que non se atreveu a tocar, pero que nos vimos defendendo dende a oposición. Por tanto, houbo creba interna en Monte Pío, houbo, digamos que, non mareas, un profundo tsunami no corazón da política galega e, efectivamente, agora Feijóo, que sabe que está con un goberno moribundo, move ficha. Eu nada máis, e se queredes, non tedes preguntas. Sí, respecto lo que son os cambios concretos nesa interpretación en plan interno do PP, que, bueno, exacto, non sei. Digo, pero respecto aos cambios, son criticables en sí mesmos, por exemplo, pediron moitas veces a dimisión da Conselleira de Sanidade por múltiples motivos, o que se produce, esa división que se habla de medio rural e mar, tamén se insinuaron aí veces que xa reparta a oposición. Se son criticables os cambios, ou algúns están ben feitos, ou chegan grande. Bueno, primeiro, a primeira reflexión que temos que facer, non? Poderíamos centrar nos perfis das persoas que entran, non? No goberno da Xunta de Galicia. O primeiro perfil, o exalcalde xa de Baiona, non? Bueno, digamos que un perfil absolutamente gris, non? Absolutamente gris. Había hoxe xornalistas, moitos de vos, moitos medios, escritos e non escritos, que a reflexión que facíades era que, bueno, que intentaba darlle a este goberno, non, como un perfil máis político, o señor Feijóo. É casual que ese perfil máis político xustamente non o faga na Consellería de Sanidade. Volve a incorporar un perfil gris, pero o que damos un chanzo máis nos é que o problema da Consellería de Sanidade, alén da conselleira, da doutora Mosquera, como dixo hoxe Feijóo, non é só a propia conselleira, son as políticas que practican. E como dende a Alternativa Galega de Esquerda vimos denunciando, hoxe non pode estar aquí Eva, que perdeu o avión, senón estaría ela mesma explicando, efectivamente o problema son as políticas. Nós temos dito que a Consellería de Sanidade estaba dirixida directamente por Alberto Núñez Feijóo. A clave é que agora mesmo muden as políticas en sanidade. E insisto, o perfil que se ten elexido para esa consellería é un perfil profundamente gris, un profesional, entre aspas, que a sazón nestes últimos tempos era alcalde de Baiona, pero digamos que irrelevante, non? En termos políticos. O seguinte perfil, o exalcalde de Ferrol, bueno, pois eu quero pensar que o que non foi quen de conseguir o señor Rei Varela na nosa cidade, seña quen de conseguir agora para os galegos e as galegas no seu conxunto. Digo porque é un político fallido. As súas políticas foron derrotadas
e efectivamente non somente non foi capaz de transformar a nosa cidade, senón que, dende logo, as súas políticas foron graves para a cidade e a comarca de Ferrolterra. Por tanto, insisto, ese perfil que seña capaz de non facer, ou de facer o que non foi quen de facer na propia alcaldía de Ferrol. E despois sí que o problema de tender a man co fracaso da política gandeira ou fatídicamente a crise do sector lácteo. Bueno, tende a man para unha parte dos gandeiros e gandeiras con unha persoa máis discreta, pero insistimos, eses cambios no caso das políticas gandeiras, máis aló dos cambios de imaxe, hoxe podemos ver como na porta do grupo parlamentario do Piqueira temos un novo emblema, é moi bonito, pero isto non se trata de cáscaras, digo porque observei, cando vino para aquí, temos novas fotos, novas caras, novas imaxes, non se trata disso. Trátase de que mude a folla de ruta e non de que se digan as cousas que queren facer, senón que probablemente cheguen tarde porque ata decembro imos estar ocupados coas eleccións xerais e, obviamente, moi pouco tempo para que a cidadanía poda percibir cambios. Claro, debería de explicar se temos a razón cando dicíamos o de emprego, porque a señora Mosquera foi un desastre para a doutora Mosquera, perdón, foi un desastre para a sanidade deste país, pero a señora Mato foi unha auténtica bomba para as políticas activas de emprego deste país. Isto quere decir que o feito de que o señor Conde seña que leva agora emprego vai permitir recuperar as políticas activas de emprego? Eu creo que non, porque Alberto Núñez Feijóo pensaba que no imaginario do Partido Popular é un home radical, forma parte do neoliberalismo do sector máis duro, do máis profundo, por tanto, non creen nas políticas activas de emprego, non creen, acaban de privatizar toda a xestión das partes pasivas dos traballadores, é dicir, que realmente nós o que pensamos é que non vai haber eses cambios de políticas que permitan incidir na percepción na rúa. Non é certo que se decía o que dixo hoxe a doutora Mosquera, que non se entendió bien o que quixo facer, non é problema de entendimento, é problema de desastre de xestión na sanidade galega, é dicir, un auténtico problema. A señora Mosquera nos entendía como clientes. Isto é así, sei ben do que falo, remítome as súas propias declaracións, que non somos clientes e que temos dereitos as persoas deste país. Por tanto, alén dos cambios estéticos como o de hoxe no grupo parlamentar do Partido Popular, nós creemos que non vai haber cambios e o máis importante é que o zarpazo que lleve o 24M a Montepío vai chegar a decembro e vai derrubar efectivamente as posibilidades de éxito de Alberto Núñez Feijóo. Nesa análise que fai de Ribarela, non sei como interpreta o poder que comeza a acumular no sentido de dirixir campaña, no conselleiro... Eu creo que Ribarela está en carreira de saída. Non digo, non me atrevo a afirmar que seña de saída para sustituir a Feijóo, pero en carreira de saída para xogar un rol relevante no PP de Galo. E esperemos que agora, que son de Ferrol, se me permitides, falando dunha das cidades con máis problemáticas sociais, xa que vai ostentar este poder, que tenga un poquinho a man, a ver cal é a disculpa que empregamos agora para non atender as necesidades de Ferrol, da súa cidade e da nosa comarca. Algo